Dende Sanxenxo e para toda Galicia, Verán, Verán. Co patrocinio de Adegas Martín Codax e Concello de Sanxenxo. Que tal, como están? Saúdos dende o Concello de Sanxenxo. No programa desta semana imos recibir o actor e modelo David Vilares e imos aprender a bailar pole dance con Eva Lede, que é toda unha experta nesta disciplina aquí na comarca do Salnés. Ademais, coñeceremos as propostas enoturísticas que nos chegan dende a Adega Martín Codax e estaremos na Festa do Viño de Meaño e na Feira de Artesanía o Feito a Man de Portonovo. Benvidos e benvidas ao Verán Verán. Comezamos. Pois nada, arrancamos este Verán Verán e facémolo afondando nas propostas enoturísticas que nos chegan dende a Adega Martín Codax nestes meses de verán. Jorge Pallarés, Martín Codax, que tal? Moi boas. Moi boas. Benvido, como sempre, ao Verán Verán. Bueno, temos moitas cousas das que falar porque, como sempre, un ano máis en Martín Codax nestes meses de verán estades con moitísimas propostas en riba da mesa. Comezamos, se che parece, polas novidades, por eses seráns de Codax. Contanos en que consiste esta nova proposta, que ademais é novidade deste ano, non? Se incorpora, non, a vosa oferta. Incorpora para completar o noso programa de enoturismo e nace do noso desexo de pôr en valor dúas cousas. Unha, a terraza, facela máis aberta aínda do que é co programa das tardes e co programa dos xoves de Codas, e outra, a nosa orixe e a nosa vinculación co Val de Salnés en coas Rías Baixas, e o feito de ter na nosa terraza unha que, bueno, a mesma Voz de Galicia considerou entre as 5 mellores expostas de sol de Galicia. Entón o que facemos é os venres, precisamente para poder disfrutar dese serán, a abrir la terraza, acceso libre, sen reservas, sen entrada, donde a xente pode disfrutar de calquera dos nosos viños, ao mesmo tempo de unha oferta gastronómica que temos diseñado de maridaxes, e o tempo que ven o serán, pois algunha sorpresa temos preparada que nunca anunciamos, nunca decimos que é, e que pode ou queremos que sexa o complemento ideal para ese serán. Claro, un parte da esencia, non, destes seráns de Codas é ese factor sorpresa, porque nunca desvelades, non, cal vai ser a proposta de cada semana, pero un poquinho para que a xente dentro da casa tamén se faga unha idea. Contanos un poquinho do que xa ofrecestes nestas primeiras xornadas que xa se celebran. Pois a xente se pensa que son concertos exclusivamente, é dicir que non. De feito, imos ter, non debería decirlo, pero bueno, adianto un pouco a sorpresa, ata un pequeno circo. Entón, temos tido oferta musical, concerto, tamén, bueno, teremos outra serie de espectáculos que non quero facer moito, reventar un pouquiño a sorpresa, sino no que sí, deixar claro que non é só oferta musical, sino que son conteúdos que sirvan para entretener, divertirse e acompañar ese rato de velo serán e disfrutar dunha copa de viño. Claro, un poquinho a esencia tamén desta iniciativa é deixarse sorprender, deixarse elevar, que do que se trata pois é de pasar un bo anaco con bons viños, con boa gastronomía e con complementos en clave cultural, non? É buscar tres sorpresas: a sorpresa do entorno e do serán, para que non o coñeza, a sorpresa da maridaxes que temos preparadas e a sorpresa do espectáculo. E non digo a sorpresa dos viños porque espero que a xente xa coñeza o viño de Martín Codax. Bueno, decías ti, acceso libre, iniciativa que é de balde, pero ollo ten capacidade limitada, non? E polo que eu sei, nestas primeiras xornadas xa se completou a capacidade, non? Sí, temos, por desgracia, unha capacidade máxima, son 135 personas, porque ten que ser todos sentados, non podemos exceder esa cantidade, entón no momento que chegamos a esa cifra, pois temos que limitar o acceso. É unha limitación que temos, que nos pasa no resto dos nosos contenidos de enoturismo, pero
é o que temos e temos que xogar con iso. Bueno, decías ti 3 ingredientes, o viño, a gastronomía e a actividade ou proposta cultural, pero que se cadra engadiría outro máis, ese solpor que xa nos comentabas ti, que, bueno, debe de ser xa un dos máis célebres das Rías Baixas, e ademais, nestes tempos de redes sociais, de stories e de Instagram, pois tamén é unha boa excusa para chegarse ata ali e para facer tamén un pouco de postureo, non? Dende esas vistas privilexiadas, non? Sí, a nos maravíllanos a cantidad de xente que unha vez que termina a actividade dese día no turismo quédase no noso balcón a facer esas fotos para as súas redes sociales, para enviar aos seus amigos, familia, coa posta de sol detrás, e que realmente penso que é unha das fotos do verán, que realmente, ademais, despois de ter esas vivencias, ainda notase a xente unha expresión diferente. Bueno, xa que falamos desta terraza, outra novidade deste ano, todos os asistentes a esa terraza que vai estar aberta todo o verán, de acceso libre todo o verán, poderán degustar tamén unha pequena carta de creacións do Estrela Michelin Árbore da Beira. A ver se digo ben, Árbore da Beira. Exacto. Como nace esta colaboración entre Martín Codas e o chef? Bueno, primeiro matizar unha cousiña, que pechamos a terraza domingos e luns por descanso, lóxicamente, o resto sí, está aberto. Como nace? Pois a nos gustanos por en valor a orixe e tamén a vanguardia. A vanguardia gastronómica é unha das máis importantes do plano cultural relacionado co viño. Entón, tanto Luis como Icía son grandes amigos nosos, falamos con eles, eles encantoulles a idea e fixemos conxuntamente, desarrollamos unha pequena carta de maridaxes que temos aberta ata as 2 pola mañán e ata as 10 ata as 9 pola noite. A ver, para facer un pouco de abrir o apetito, que podemos atopar nesas propostas, nesas pequenas creacións que complementan ademais o viño? O meu favorito é un carpacho que temos de vieira fabuloso, e despois un pequeno perrito de carrilleiras que é maravilloso. Intentamos combinar cousas relacionadas coa mar con tamén temas de carne, é dicir, é surtido e variado. Insisto, son pequenos petiscos que sirven de maridaxe cos nosos viños. Supoño que todo, como non perfectamente estudado, casan a perfección cos vosos viños. De feito, a nosa carta chamase desa maneira, maridaxes. Bueno, no mesmo caso que nos veráns nesta iniciativa, nesta apertura da terraza, non fai falta inscribirse, simplemente a xente dentro dos horarios de apertura pode participar e pode achegarse sen problema ningún. Exacto, é acceso libre, como decía, antes do almorzo ata as 2 e pola noite ata as 9. Bueno, pois xa que falamos de gastronomía, outra cita deste verán en Martín Codas son as tardes do Atlántico. Recórdanos cal é un pouquiño a esencia desta actividade. Pois é, como decíamos, a aposta de EGA por pôr en valor todo o que é vanguardia, neste caso gastronómica. Traer de que veñan á terraza aqueles cociñeiros, aqueles chefs que teñen un concepto que aporte algo de renovación á gastronomía galega. Xa sexa como manexan o produto, xa sexa na experiencia que se produce nos seus restaurantes, xa sexa as maridaxes que fan, etcétera, etcétera. De feito, ao longo do verán, temos 10 programas 10 mércores, donde as tardes do Atlántico son os protagonistas. 10 mércores, a gastronomía galega é a protagonista, todos son nesta edición, todos son cociñeiros aquí de Galicia, non? Sempre, non nesta ocasión. Pero en edicións anteriores tamén se facía un pouco xogo con gastronomía do mundo, non? Non, o que pode ser é que sexa un cociñeiro galego que fai... Con creacións de fora. Exacto, de feito temos un cociñeiro de Coruña que vai vir en 2 mércores que fai cociña xaponesa, é dicir, a súa aposta ou a súa aportación á vanguarda é como trata un cociñeiro galego un produto de fora. É dicir, a gastronomía étnica ten lugar, pero tratada por un chef galego. Iso che ia preguntar, non? Os tipos de cociña, os estilos de cociña que se mesturan, non? Porque cada un presenta a súa proposta, a súa idea, non? Por darte 4 pinceladas, inaugurou o programa Árbore da Beira, lóxicamente, que é un concepto de estrella Michelin. É un concepto de estrella Michelin desde o ano 2009, é dicir, plenamente consolidado. Temos tido diversidade, hemos tido de Malpica, por exemplo, a última semana, material, que é tratamento de produto, vamos ter xaponés,
Pechamos o último con Prazer da Coruña, que a súa característica é, como les chaman, a cocina gamberra, é a experiencia que se pasa no seu restaurante. Por decirche 4 cousas diferentes e conceptos diferentes que tratamos de traer dentro das tardes para refrexar esa vanguardia. Podemoslo ver, non? Cando facemos, por exemplo, as reportaxes para aquí, para Canal Rías Baixas, como está todo, non? Nesas elaboracións, coidado, detalles, son propostas moi mimadas, non? Son propostas moi mimadas, están traballadas de antes, facemos tamén unha maridaxe en función do que o cociñeiro pensa traer, logo está traballado de todo o día, o cociñeiro está na adega traballando e poñendo todo no seu sitio para que todo saia ben. Bueno, neste caso o programa xa vai máis ou menos pola metade, pero ainda temos todo o mes de agosto, non? Para desfrutar, pero aqueles afortunados que conseguiran afortunados porque aquí sí que con entrada previa, que xa temos posto a venda. Fixemos por un lado a venta de xullo e por outro lado a venta de agosto e esgotáronse enseguida, capacidade para 60 personas, bueno, temos a sorte, por outro lado tamén algo que non nos gusta porque moita xente quedase fora, de que se esgotan rapidísimamente. Claro, para toda aquela xente que dirá, jolín, outro ano máis quedo sen poder participar, non sei se xa pregunto, non sei se de cara ao futuro a opción de ampliar e facer quizáis máis no turismo. Este ano temos duplicado a capacidade para as tardes do Atlántico, aínda así tivemos ese éxito de vender todo moi rápido. Precisamente por eso tamén un pouco o feito de ter na terraza unha proposta de maridaxes con árbore da beira, abrir os martes e os venres a través dos seráns, e os sábados incluso, para que o resto da xente que non tivera a sorte e a fortuna de mercar unha das entradas poda chegarse e coñecer a terraza de Martín Codas, os nosos viños e a nosa proposta gastronómica. Bueno, pois xa temos plan para os mércores, temos plan tamén para os venres, quédanos os xoves de Codax, imos falar de contado desa proposta, pero imos seguir falando de viño e marchamos agora de contado ata o Concello de Meaño, que ven de celebrar a 22ª edición da súa Festa do Viño, que foi todo un éxito. Este ano o pregoeiro foi o xornalista de 4, Diego Losada, que cativou ao público co seu discurso. Por ali tamén estiveron os nosos compañeiros Carlos López e Ramón Fariña. Pois si, hoxe viñemos ata a Festa do Viño de Meaño, aquí no corazón do Salnés, onde as bodegas do seu concello pois mostran os seus viños, que xunto ca gastronomía da zona e un pouquiño de música, pois fais unha boa festa. O viño está bo, é a segunda botella que levamos. A primeira está boa, pero bueno, a segunda está aí quizá como a primeira, moi boa. Lo estamos pasando divinamente, porque en las fiestas, ¿cómo lo vas a pasar mal? Aquí, comiendo y bebiendo, pues estupendo. Que decíamos nós, que somos de ir así a catar os viños da nosa terra, e dice, puxeron no moderno, puxeron no máis adecuado, e démonos conta tamén de que mellorou os stands e todo eso, sí, ben. É o segundo ano que se fai neste novo formato, nós xa participamos no ano pasado tamén, e a verdad, bueno, notase que a xente vai collendo a nova tradición, non? Porque vese máis afluencia de xente. E Meaño sempre foi unha zona de viños e a xente pois gusta lle vir esta festa porque máis é unha festa que levan anos facéndose, entonces pois para conservar xente é unha tradición e gusta lle vir. Penso que o viño gusta moito, a verdad que é un produto que temos aquí nas Rías Baixas que o marisco e máis o viño chega a todas partes. Mellorou en canto a cantidade de público con respecto ao ano anterior, está sendo moi agradable. Eu penso que a xente está disfrutando bastante da festa. 20 e pico bodegas nos reunimos aquí e esperemos que o ano podamos ser 30 polo menos. Fora tamén temos, agora se dades un paseito por fora e de saber como está o ambientillo ali, a xente a estas horas xa ten un pouquiño de fame. E unha carballera moi boa para estar comendo, Estupenda. E bebendo. E bebendo, sobre todo bebendo. É que, home, agua por rapaces, pero sobre todo os maiores viño.
ano, como podéis apreciar, seguimos co formato iniciado ano pasado, demoslle un cambio bastante drástico á festa, 3 zonas diferenciadas, unha zona de carpa con vinto unha bodega, unha zona de comida, na zona de arboleda e unha zona de eventos musicales no tema do Viar. Está sendo un éxito, estamos moi orgullosos, como eu sempre digo, Meaño terra de viticultores, Meaño terra de bodegueiros e Meaño terra de viño. Bueno, van a ser grandes eventos, cada vez vamos incorporando novos membros, e un pouco a idea é eso, ir crecendo e casi como decía no discurso, todo o mundo de Meaño ten un pouco de relación con o mundo do viño. É unha ledicia ser pregoiro de honra aquí en Meaño. Eu sempre digo que os que vivimos fora de Galicia non temos tanta sorte como os que vivides nesta terra maravillosa, pero aferrámonos a produtos ou a esas cousas que lembranos a Galicia. Unha delas é o viño de Albariño, é o viño de Meaño, que para mí é como unha pócima máxica que reúne o mellor desta terra, a beleza do paisaxe, os produtos, a riqueza dos produtos e a inteligencia, o cariño das xentes de Meaño que fan este manxar maravilloso, unha pócima. Bueno, pois claro que sí, moito ambiente nesa festa do viño de Meaño. Xo dicía antes, temos aínda que falar dese xoves de Codas, que son todo un emblema na adega Martín Codas. Chegan xa a súa 10ª edición, se non me equivoco, Jorge, que se preparou na adega para celebrar este 10º aniversario. Pois temos un ciclo de 5 concertos, donde tratamos de que haya concertos de todo tipo musical. Temos flamenco, temos pop, temos rumba, temos unha figura como Santiago Auserón, e realmente penso que o cartel este ano é un cartel pois á altura de ser a 10ª edición. Tivemos xa o primeiro dos concertos que para mí xerou moitos momentos máxicos na adega, que foi con Josémi Carmona, con Estrella Morente de artista invitada, con El Gillo, con Paquete, con esa figura do flamenco galego como Moisés Fernández, e realmente foi maravilloso. E nada, quedanos ata o 17 de agosto cada xoves. Temos aínda 3 xornadas, se non me equivoco, día 3, o 10 e o 17, pero todas as entradas esgotadas outra vez, non? De feito é así, ainda que este ano tamén partimos a venta entre xullo e agosto, pero penso que é un produto que xa está consolidado, é algo que a xente que vai realmente vive momentos máxicos e cada vez temos máis e máis demanda, e volvemos un pouco ao de antes. Frústranos que non poda entrar toda a xente que quere, pero temos esa limitación de capacidade. E a máis frústranos porque, como ti sabes, todo o que é a recaudación deses eventos non é para nós. Cada unha delas ten asignado unha ONG que é a receptora desa recaudación. Por lo tanto, cuanto máis xente tiveramos na terraza, máis recaudación poderíamos dar a ese proxecto social. Bueno, destes xoves de Codas chama atención, bueno, que comentabas ti un poquinho a variedade de estilos musicais que dan forma a este programa, que supoño que tamén é o que lle gusta, non? Ao público non centrarse quizáis nun estilo en concreto, senón abrir o abano a desfrutar na adega de varias propostas no mesmo escenario, non? O noso concepto nos xoves non é tanto facer un concerto, sino como intentar por unha pequeña miga na oferta cultural, achegarnos ao mundo cultural, que é outra das patas sobre la que Martín Codas pivota. De feito, o concerto non é un concerto, é un concerto fusión, quere decir que un artista galego invita a alguén de fora e o día anterior conviven nun pazo que ten na adega en Arbo, e ali xérase o concerto o día seguinte. De forma que, cando eles chegan, nós non sabemos que van a tocar, o día anterior eles tampouco saben, e se ti vas a un concerto de cada un deses artistas por separado, non vai ter nada que ver con que vas a poder ver Martín Codas. Por tanto, eso danos un toqueciño de achegamento ao mundo cultural, porque é como se fora un vehículo de libre expresión para eses artistas. Esa xornada previa teria que ser moi interesante poder ver, non, como traballan conxuntamente eses artistas tan diferentes, pero que se unen precisamente en Martín Codas, creando, polo tanto, concertos únicos, porque esa fusión é irrepetible, non? É irrepetible, é o que fai que o que
que se vive ali sexan momentos máxicos e únicos e diferentes, e penso que aí está o noso chegamento á cultura e tamén o que fai que tanta xente quera asistir á terraza a un concerto de xoves. Quédanos aínda, Jorge, por falar doutra iniciativa cultural que estades a impulsar na Adega Martín Codas, como é esa exposición Fragmentos de Onte e Hoxe, unha mostra que, por certo, remata mañá en Santiago, estivo primeiro en Vigo, mañá bota o peche en Santiago, unha mostra significativa, non? Do legado fotográfico de Ruth Matilda Anderson. Agora que está a piques de pechar en Santiago, non sei se xa coa vista posta noutra cidade do país, que balance facedes do seu paso de momento por Vigo e por Santiago? Vai ter continuidade, de feito no inicio do proxecto se está contemplada esa continuidade alo menos en Coruña e probablemente despois noutra cidade que estamos agora decidindo entre as propostas que recebemos. O balance atado agora é maravilloso e fantástico. Pensa que só en Santiago en 5 semanas temos recibido máis de 7.000 visitantes e cada semana temos récord de visitantes. Sobre todo porque a nos permítenos un pouco cuadrar ese círculo que é a cultura, a vanguardia e a orixe. A orixe porque coa edición especial que fixemos con selección de 6 fotografías de Ruth Matilda Anderson de oficios de muller galega que facían fai un século, poñemos en valor a nosa orixe, porque coa exposición o que facemos é realmente transmitir a cultura de Galicia hai un século, que a mellor forma é refrexarlo a través dos maniquís, das reproduccións de momentos reais que se vivían naquel tempo. Temos un mercado, unha taberna de viño, unhas mariscadoras, etc. E por último, a vanguardia, porque tamén temos feito contenidos paralelos como show cooking con cociñeiros, para que tamén se vexa como todo eso ten no final un resultado de vanguardia de Galicia, en este caso a través da gastronomía. Claro, unha escolma fotográfica que nos traslada no tempo, non? A unha realidade, non? Precisamente a esencia ou a característica das fotografías de Ruth Matilda, que nos trasladan á realidade do que era Galicia hai un século, non? Claro, para nós é a mellor forma de describir como era a cultura galega, que facía a xente hai un século, que vestía, como se socializaba, como entre eles traballaban, toda esa posta en valor dos costumes e das súas formas de ser, para nós a descripción mellor que pode existir da cultura galega. Comentabas agora que hai tamén unha colección de botellas con 6 fotografías, creo que dixeches. Son 6, unha edición especial de 6, unha colección de 6 botellas diferentes. Cada un delas o que ten diante, na etiqueta de diante, é unha foto dun oficio que desenrolaba a muller en 1925. Temos as mariscadoras de carril, temos palilleiras, temos redeiras, temos leiteiras, e así hasta completar a colección de 6. Unha edición limitada, non sei se ainda chego a tempo para mercar a miña colección. Pois o que quera, estamos xa cos últimas unidades, que de feito está prácticamente agotada en casi todo, o temos só na alimentación, prácticamente agotada, queda na nosa tenda, tanto na Adega como na nosa tenda online. Bueno, pois como sempre, moitas cousas que nos contan dende a Adega Martín Codax, moitas propostas para gozar deste verán tamén nesta mítica adega. Nos agora imos marchar ata Porto Novo porque xa están abertos os 35 expositores da Feira de Artesanía O Feito a Man, no que atopamos de todo un pouco, pero antes teño que despedir a Jorge, por suposto, agradecerlle un ano máis que esteas aquí comigo no verán e quédanos, xa sabes, o ritual final de todas as nosas entrevistas, que brindar ni máis ni menos que con Martín Codax, así que collemos a nosa copiña e... Moitas gracias a vos. Moitas gracias, Dani. Está ben, porque, bueno, é un reclamo para a xente que mira, aparte de aquí non só hai sol e praia, pois hai outras cousas e artesanía galega pois tamén se dá a conocer un pouco o noso produto, non? Me parece muy importante, se tendría que tener más en cuenta porque es mucho trabajo. Son cosas que no ves habitualmente, entonces pues tienes una cosa especialmente solamente para ti. Gira, gira la vida, gira la rota, gira e rigira. Pois moi ben, a verdade é unha forma de expoñer as cousas que facemos de forma artesanal pois que a xente, non? Que ao final moitas veces
Empezamos, non temos tenda física e é unha maneira de que a xente veña, poda ver o produto, poda mercar como en calquera outra tenda. Está feita solo por artesanía propia de Galicia. Está moi ben porque se está potenciando a artesanía que hai na nosa terra. É unha maneira de enseñar o noso produto, evidentemente, non? Non só queremos é un pouco darnos a conocer, porque, supoño que como a todos os meus compañeiros, non? O que intentamos é facer un produto que se identifique como noso, non? É dicir, intentar facer algo un pouquiño distinto, que a xente, pois, cando vexa, que nos vexa a nós, non? Un pouquiño. Trabajamos todo a mano, yo por ejemplo hago piezas únicas, el precio no es el mismo, entonces hay que informar a la gente y concienciar a la gente de que esto yo no lo compro por 50 céntimos, es que empleo mucho tiempo para hacer cada pieza, voy a recoger las plantas, por ejemplo, cuando hago mi producto, tengo que hacer impresión, bueno, tiene un trabajo muy grande detrás. Fago bolsas, fago fundas de pandeireta, fundas para libros, fundas de gafas, un pouquiño de todo. Son sobre todo complementos e bolsas, fundas para cousas. Pois eu aquí, sobre todo, teño que son, por un lado, xogos de mesa, xogos de inxenio, xa estou pensado máis ben en adultos, non? Un pouco. Depois un pouquiño de xoguetes por máis cativos, e pois o que é toda a gama de autómatas. Aquí vendemos cousas feitas con cunchas marinas, feitas no Grove. Temos desde pulseiras hasta collares, pendentes, sombreiros, sandalias. Lo que yo hago es trabajar con textiles naturales y con pigmentos naturales de la naturaleza. Entonces empleo algodón, seda, lana merina. A mí me encanta todo lo que es los textiles sostenibles. É unha boa iniciativa porque, a ver, promover a artesanía galega e todo é algo pues bonito, eu penso. Me parece que está muy bien porque así cada uno puede traer su pequeño negocio y como enseñárselo al resto de la gente, está muy bien. É a oportunidade que temos de mostrar o noso produto ao público. Ademais estamos en verán, entón Porto Novo é unha zona de moito turismo e, bueno, eu creo que cada vez a xente gustalle máis artesanía. Sería maravilloso que la gente viniera aquí, valorara nuestro trabajo y viera que en vez de ese consumismo de comprar una pieza por 5 euros que luego la vas a llevar a casa y la vas a tirar, no, un consumo más responsable, ¿no? Muy bonita, me ha encantado, le hemos cogido un sello a la niña también, que me la acaban de hacer ahora en un minutito y muy bien, me gusta mucho. He visto los zapatos, las botas hechas a mano y están muy bien. Veis unos bolsos ahí, creo que me interesará, me entrar máis ese lado, pero sí, al lío que bisutería y demás está bien, sí. Sí, aquí cosas divertidas, juguetes. Sí, a mí sobre todo as xoias, que a mí me gusta. Como ella, la joyería, es lo que más me gusta. Dende Sanxenxo e para toda Galicia, Verán, Verán. Co patrocinio de Adegas Martín Codax e Concello de Sanxenxo. Pois nada, aquí continuamos neste Verán Verán, un dos espazos máis emblemáticos que hai neste Concello de Sanxenxo é a Capela da Lanzada, e sen dúbida parada obrigada para prácticamente todos os turistas que nos visitan nestes meses de verán, e ademais das súas fermosas vistas onde podemos ver todo o mar das Rías Baixas. O lugar agocha tamén moitos segredos e moitas historias con moitísimo valor patrimonial. Imos descubrir un pouquechiño máis desta Capela da Lanzada cos nosos compañeiros Carlos López e David Algarra.
Hoxe viñemos a un lugar máxico e ademais é un dos sitios máis visitados das Rías Baixas, cunhas vistas impresionantes e ademais que ten algo de maxia. Así que nada, imos a ver a capela da Nosa Señora da Lanzada e a súa contorna. Bueno, pois para falar deste sitio tan bonito, pois estamos aquí con Romina, que é a técnica de turismo de Sanxenxo. Bueno, contanos un pouquiño por que ten tanta fama este sitio. Bueno, hola, bos días. Este sitio ten moitísima fama, é un dos puntos turísticos máis importantes de Sanxenxo, pensamos que tamén un dos puntos turísticos máis importantes de Galicia, porque aglutina en moi poucos metros pois unha importante reserva patrimonial, cultural, histórica, religiosa e tamén de lendas e de tradicións que nos singularizan como galegos. Entón, bueno, pois nesta zona podemos observar que temos a Capela da Lanzada, que é unha capela de estilo románico do século XII, moi fermosa, onde a xente acude a recibir as misas, pero tamén pois a casar, a facer celebracións de todo tipo. Ademais da capela, pois este lugar é moi recoñecido polos xacementos arqueolóxicos e ademais deso, bueno, pois neste territorio son innumerables as tradicións e as lendas, bueno, pois que moitísimos galegos e moitísimas persoas do resto de España e incluso de destinos internacionais pois veñen aquí pois a disfrutar delas, a disfrutar da súa historia e incluso pois para poñeras en práctica tamén. Como xa falaches ti que ten moitas lendas asociadas aquí a esta capela, sabías contarnos aí algunha? A máis importante, creemos que a máis recoñecida, pola que máis nos preguntan tamén nas oficinas de turismo, sobre todo é a lenda das 9 olas, que é unha lenda relacionada coa fertilidade da muller, e o que se di pois é que durante a medianoite do último sábado do mes de agosto, pois as mulleres que están buscando quedar embarazadas, pois teñen que darse na praia da Nosa Señora da Lanzada un baño onde as reciban, bueno, pois 9 olas encima do vientre. Interesante, pero ademais de poder visitar a capela e de ver os restos arqueolóxicos, tamén vi que por aí hai algún sendeiriño que está moi chulo tamén para pasear. Pois temos un sendeiro máxico da Lanzada que fai pouco recibiu a certificación da DEA como Sendero Azul. Xa lle pusemos ese nome de sendeiro máxico precisamente, bueno, pois todo o que significa a maxia e as tradicións nesta zona, que nos animamos pois a todas as familias a que o realicen porque son só 3 kilómetros, está pois na praia de Fosos e remata pois na praia de Lapa. Sendeiro moi bonito e ademais, bueno, pois se pasa pola península onde está a chamada tamén Illa do Médico. Entón é moi bonito, é moi singular e ademais está certificado coa bandeira azul. Pois super interesante, así que nada, invitaremos a todo o mundo a que veña a visitar pois a capela e o seu entorno, pois que. Nada, gracias a vos, esperamos vos. Nada, moitas gracias. A ti. Bueno, estamos aquí en la capilla esta de la Lanzada. Bueno, cuéntanos un poquito qué es lo que te atrajo a venir hasta aquí. Pero os dijeron que esta zona era bonita. No lo conocíamos. ¿No? No, no lo conocíamos. ¿Es la primera vez que venís? La primera vez. ¿Y no sabías nada de la historia? No. Ni las leyendas, ni nada. Nada, nos estamos enterando ahora, leyendo un poquito por aquí. Por ahí hay leyendas de que si quieres quedar embarazada. Ya no, ya lo he leído. Sí, lo acabo de leer por ahí. Bueno, y después también las vistas que tiene, claro. Precioso, precioso, todo precioso. ¿Qué os atrae de esta zona tan bonita? Pues sobre todo las vistas, de todo lo que es pues, las ONS por ahí, toda la zona de la playa de la Lanzada y bueno, y venimos pues eso, para hacer un poco de turismo y yo que soy de Alicante, pues la verdad es que el tiempo así también se agradece, que haya fresquito y este viento y no sé, está muy bonito todo esto. Pues un lugar precioso para estar ahí un rato sentado y disfrutar del paisaje, pero sí. Maravilloso. Es tranquilo el sitio, ¿no? Muy tranquilo, algo para gozar ahí un ratito de tranquilidad. De Madrid. De Madrid. Facedes unha parada aquí, pues nesta capela, ¿no? Sí, hemos hecho una parada, vamos a la playa de la Lanzada y a hacer una rutita por aquí y hemos decidido venir a verlo. ¿Y qué es lo que te llama, qué te gustó más de aquí? De aquí lo que más me gustó, las vistas, de unas vistas preciosas de todas las playas y del mar que está súper limpio y súper bonito.
Bueno, a nosa seguinte convidada é unha experta en moitas disciplinas, entre elas o pole dance. Eva Lede, que tal? Moi boas. Ves acompañada ademais de Esther Domínguez, é unha das túas alumnas. Esther, que tal? Moi boas. Hola. Bueno, Eva, ti tes un centro artístico en Ribadumia, xa estamos a ver aí nas vosas camisolas, chasé, e ademais tamén presides a Asociación Pole Sport do Salnés. Imos ir por partes, falar destas distintas disciplinas. En primeiro lugar, cal é a diferencia precisamente entre o pole dance e o pole sport? A ver, por exemplo, o pole dance é o total, non? E o pole sport é unha parte de unha das disciplinas que están dentro, do pole dance. E cal é a diferencia entre o xeral e a disciplina en concreto do pole sport? Pois o pole sport é máis dirixido a deporte, a facer exercicios gimnásticos, acrobacias, utilízase barra fija, barra xiratoria. Despois, por exemplo, dentro do pole dance hai o pole art, que é máis artístico, as coreografías teñen outro tipo de forma de facer, ten o pole exotic tamén. Bueno, o pole dance é como que engloba todas as variantes. Queria te preguntar precisamente tamén polo pole exotic, xa polo nome, non? Xa parece así o máis misterioso dentro das distintas modalidades. En que podemos diferenciar esta modalidade do resto? Pois, a ver, o pole exotic faise principalmente con tacóns, fanse exercicios máis no suelo, acrobáticos, utilizas a barra pero de diferente maneira. Bueno, a diferencia máis grande son os tacóns, que se fai con uns tacóns de mínimo, dependendo ao nivel que teñas, pois de 12 centímetros a 22, a 28 centímetros, depende do nivel no que estés. Se xa me parece difícil ter que subir a barra con tenis ou descalzo ou con roupa deportiva, xa nin che conto con tacón. Supoño que iso xa será para as alumnas máis expertas, non? Bueno, como che decía, como vai dependendo do nivel, a altura, pois empezas con unha altura máis baixiña. Empezamos de planiño e imos medando. Exactamente. Bueno, son disciplinas deportivas que ademais, non, como tradicionalmente se asocian a prexuizos, non, que se veñen arrastrando dende hai décadas, non? Como facedes, por exemplo, no voso caso, dende o voso centro artístico, tamén dende o voso colectivo, para ir desmontando, non, todos eses prexuizos que aínda a día de hoxe se escoitan? Pois, a ver, intentamos ir pola norma das federacións que hai internacionais, pois, por exemplo, na vestimenta, non deixamos ir a clase pois con roupa interior, ten que ser con roupa deportiva, pantalón corto e top. Despois traballamos con nenos, e ao final, bueno, o pole dance, sport, polar, bueno, todas as disciplinas que conlevan o pole dance, admitimos a nenos e dirixímolo sempre dunha forma, pois, comparando, por exemplo, como con ximnasia rítmica, pois ten a súa parte de quecemento, os exercicios de estiramento, a súa parte de forza, entonces sempre estamos enfocando a eso, non é un baile ao final, é un deporte, pois, igual que a ximnasia rítmica é un deporte que se fai un exercicio bailando, pois isto igual. Claro, problema, non? Por exemplo, no caso das mulleres, unha disciplina históricamente tamén moi sexualizada, non precisamente polo que comentas ti agora, a cuestión tamén da vestimenta serve precisamente para rachar con todo iso, non? Exactamente, sí, de feito, eso, como che decía, nos xa non deixamos utilizar certa vestimenta na clase, porque ao final o que queremos é que se vexe como un deporte. Referente á pregunta anterior tamén, o que intentamos facer para que a xente se vaya quitando esos prexuicios son eventos para que a xente poida ver. De feito, fixemos un fai nada, fai un mes, bueno, foi enfocado en Disney, de feito, para que a xente non pensara en ningún momento que ali había unha barra, sino que era un deporte máis. Bueno, despois te pregunto por ese evento que ademais foi todo un éxito, que se celebrou no Concello de Ribadumia, pero antes te quería preguntar, despois xa lle pregunto tamén a Esther, polos beneficios que ten a práctica desta modalidade deportiva, por exemplo, para convencerme a min de que acabe tamén practicando e asistindo tamén ás clases no teu centro artístico. Pois, a ver, traballas forza, traballas flexibilidade, nunha clase pódense queimar hasta 500 calorías, é un exercicio de traballo de superación a un mismo, porque cada exercicio pois sempre non che sale a primeira, entonces tens que traballar e saber, tens que aprender tamén a traballar a frustración, e bueno, pois
Ao final moita xente tamén di que non se quere apuntar porque fai falta moita forza, pero realmente non. O sea, empezas sin forza, porque eu empecé sin forza e vala collendo según, como calquera outro deporte. Claro, a preparación física, supoño que antes de subir á barra hai moito máis, non? Antes de facer as actividades de barra. Que hai antes de subir á barra? Pois é, facemos un quecemento, pois estirando, bueno, traballamos abdominales, flexións, bueno, todo un pequeno acondicionamento físico para despois seguir á barra. E antes de facer exercicios xa, pois figuras de pole dance, pois facemos tamén un quecemento de barra, pois con exercicios propios para que despois pois controles os agarres, así. Os adestramentos, máis ou menos, unha clase convencional, de canto tempo podemos falar? Porque supoño que eso tamén notase, Esther, non? Notase tamén nos brazos, na forza, que supoño que acabarás un pouquiño cansado. Sí, a ver, con nenos as clases duran 1 hora, para maiores hora e media. Eso é o que dou eu, bueno, hai outras escolas que para maiores tamén dan 1 hora solo, depende tamén da cantidad de alumnos que teñas, e do número de barras que haxa no centro. Pero, bueno, está entre 1 hora e media. A xente que se animou a participar nas actividades do teu centro artístico, con que coñecementos chega desta materia? Chega cunha lixeira intuición, moi desencamiñados respecto do que é a realidade? Sí, a ver, porque é que, claro, velo e parece que non doe, que non cansa, entonces pensan que chegar a encher, pero realmente non. Necesita o seu tempo de traballo para poder facer algunhas cousas, pero ainda así, nas primeiras clases, pois a xente tamén suele quedar bastante contenta porque eso, aínda que non tes moita forza para facer moitas cousas o primeiro día, pois sempre faz algunha cousa, entonces a xente pois ve que sí que pode chegar a facer máis cousas. Bueno, normalmente este tipo de exhibicións fanse acompañados de música. Pregunta clave, sobre todo para os meus intereses, dadas as miñas poucas habilidades co baile, é preciso ter algún tipo de coñecemento do baile, algún tipo do sentido do ritmo, por exemplo, para desenvolver de algún xeito esta actividade? Nada, eso practícase como todo. É unha práctica. A ver, se eres unha persona moi arrítmica, pois costarache máis que unha persona con ritmo, pero ao final é práctica. Para dicir que en vez de un día a semana vou ter que ir, se cadra 2 días. Bueno, aquí na comarca do Salnés, xa estábamos contando ao inicio, ela ten a súa academia, o seu centro artístico no Concello de Ribadumia, ademais ben pretiño das instalacións de Canal Rías Baixas. Que interese ten na veciñanza da nosa comarca todas as actividades que desenvolves relacionadas co pole dance na túa academia? Hai algo que xera interese aquí na nosa comarca? Hombre, pois realmente sí, estou moi contenta nese aspecto porque, como dicíamos antes, é un deporte que ten moito prexuízo, estamos nunha zona que non é habitualmente unha ciudad que sempre aplicamos a ciudad xente máis moderna, pero entre comillas, non? Pero non, a verdade é que ten moita acollida, de feito, durante este curso hubo un total de 100 alumnos, entre menores, o sea, pequenos e adultos, solamente facendo pole dance. Nun ayuntamento pequeno, pois para min é un gran logro, porque, bueno, é algo novo, diferente, que nadie ve, ni nadie sabe o que é, todo o mundo pensa que é algo raro, bueno, e de feito, o sea, despois, pois non, ven que non é así. Bueno, modernos nas cidades, pero tamén no rural, como é o caso do Concello de Ribadumia, que tamén somos moi modernos os que traballamos ali. Unha das túas alumnas, xo dicía ao comezo, Esther, boas de novo. Hola. Ti de onde és? És de Ribadumia ou de onde és? No, eu son de Rianxo. De Rianxo. E ves expresamente ata Ribadumia para participar nas actividades que se organizan no Centro Artístico de Eva. Como se che deu por meterte en todo este mundo e ademais ter que cruzar a Ría da Arousa para vir ás actividades? Ademais fago 3 días a semana, que non solo un. Pero, pois a ver, eu xa na universidade fai 10 anos daquela, fora en Coruña, probar alá, pero bueno, por circunstancias pois tuveme que volver para Rianxo, entereime por unha amiga de casualidade que Eva pois daba clases, a verdade é que o centro máis cercano á miña localidade, non o dudei nin 2 minutos, de feito creo que lle falei un domingo, debe de parecer fatal porque xa non estaba en horario laboral, pero bueno, o caso é que lle falei, bueno, en canto tuvo un momento, pois xa me incorporei á súa clase.
a verdad que moi contenta hasta o día de hoxe. Bueno, eses inicios, como se che deu, como te interesaches por todo este mundo do pole dance? Pois a ver, ao principio supoño que como todo o mundo, pois que o ves como algo pouco convencional, fora do común, que non é o típico deporte pois que podes practicar en calquera lado. E ademais, pois vendo vídeos de xente bastante profesional, decía eu, pasábame como decía Eva antes, que decía isto é fácil ou isto é moi vistoso, queda moi guai, teño ganas de probar. E ao principio era eso, pero bueno, a verdade é que as razóns cambiaron co paso do tempo, a outras totalmente distintas, que bueno, son os beneficios que decía Eva, pois de beneficios tanto físicos como incluso psicolóxicos, o sea, foron brutales. Físicamente porque adquires moita máis forza, psicolóxicos porque pois por exemplo tes que facelo con pouca roupa, ao final non che queda outra que ver o teu corpo todo o tempo da clase, o sea, acostumbrarte a él, amalo, querelo. E despois tamén pois, que faz moitísimas amizades, somos un grupo no que nos apoiamos moitísimo, estamos super motivadas, nos apoiamos as unhas ás outras, é verdad, é que son todo beneficios. Un xeito tamén, non, polo que ti dis, rodeada de espellos na academia, de coñecer o corpo dunha mesma e de coñecerse a si mesma. Quería che preguntar por esas primeiras veces nas que te enfrontaches a barra. Xa decíamos que non é así tan doado como para poñerse de golpe e xa estar facendo as diferentes actividades. Como foron eses primeiros exercicios, ese primeiro enfrontamento directo entre Esther e a barra? Pois a verdad, a ver, duros, porque ao día seguinte tes unhas agujetas, o sea, descomunales. E uns moratóns tamén, o sea, hai determinados agarres que sales feita un cromo da clase. Costan, está claro que costa, pero bueno, o feito de superarse a un mismo, chegar á seguinte clase, ves que tamén lle sale a túa compañeira, pois entonces tamén lle posti máis ímpetu, ao final non che queda outra que ademais co tema dos festivales, pois que tamén sempre te queres lucir máis, entonces esforzaste máis por facer cousas máis guais diante de todo o mundo, ao final é unha carreira continua, non te podes quedar sempre estancado no mismo porque mellorar. Bueno, ese control da forza, esa preparación física, como é, porque máis alá das propias actividades en riba da barra, que máis hai que facer? No teu caso, por exemplo, que máis adestramento hai que facer ou que implica esta actividade? A ver, como dixo ela antes, ao principio da clase, normalmente, o sea, na que a clase dura 1 hora e media, non facemos 1 hora e media de barra, facemos igual, pois 1 hora ou 40 minutos, o resto é todo calentamiento, entrenamiento, sobre todo pois exercicios co teu propio corpo, o que decía ela, pois flexións, non utilizamos, moi poucas veces utilizamos instrumentos pois mancuernas ou gomas, ou moi poucas veces. Casi todo é exercicio co propio corpo de un, erguéndose co propio corpo de un, pois eso, despois eu a maiores na casa ou calquera compañeira, pois pode facer calquera outro deporte, o sea, para entrenarse, pero realmente co que facemos ao principio de todo para poder levar a clase ben. Bueno, pois moito falar, pero é o momento, Esther, de demostralo. Isto é como a exhibición de fin de curso, pero a través de Canal Rías Baixas. Deixa por aí o micro, e mentres Esther se prepara, eu sigo falando con Eva un poquinho, atando co fío que nos comentaba Esther sobre a cuestión da forza, a cuestión do equilibrio, un poquinho esas nocións básicas que lles das as túas alumnas no arranque do curso, para que tampouco lles xere moita frustración cando se enfronten á barra e non consigan a primeira, non? Ese resultado que agardan. Como lle ensinas todo iso? Claro, a ver, non se lle pode pedir a unha alumna que leva un ano o mismo que a unha que leva un mes, claro, entonces, pois, pouquiño a pouco, pois, cada vez vanse máis difíciles os exercicios, bueno, pois, máis repeticións, ou eso, ao final é desde o principio un pouquiño a pouco, non podes chegar o primeiro día, como dixen antes, chegar en encher, entonces... Bueno, xa estamos a ver aí a Esther, que xa está aí en riba da barra, precisamente, vouche preguntar un pouquiño polas distintas cousas que pode facer neste caso Esther, aí xa pendurada desa barra, por exemplo, figuras, xiros, subidas de peso morto. Contanos un pouquiño que se pode facer xa en riba da barra. Pois eso, o que acabas de dicir, fanse, ao final, pois é a unión de moitas cousas, non? Pódense facer xiros, a barra pode estar fija ou giratoria, depende de como este, pódense facer unhas cousas ou outras.
eso, subidas de peso morto, figuras de flexibilidade, figuras de forza, e despois fanse combos que é a unión de xiros, figuras, movimentos no chan, etc. Bueno, o corpo tamén di moito no pole dance, porque tamén podemos dicir algo así como que é unha forma de expresarse ou de comunicarse, non? Neste caso, co público que está a ver a representación, non? Claro, a ver, ao final, o sea, é un deporte, pero bueno, tamén é unha danza, pois como en calquera danza, pois eso tamén dependendo da música que poñes, podes expresar dunha maneira ou de outra, pero bueno, sí como que é parte deso. Tamén me gustou moito que nos comentaba Esther, non, de que serve tamén para coñecerse, neste caso, a unha mesma, maioritariamente na túa academia participan mulleres, supoño que tamén dentro das clases se fala, non? Tamén se fala deso, non? De, dame vergonza, pois poñerme cun short como é o que ten agora mesmo Esther, dame vergonza o meu corpo, serve tamén, e isto tamén é unha parte moi interesante, serve tamén para normalizar, non? A diversidade de corpos, supoño, non? Sí, ao final, a ver, como decías, nas clases moitas veces falamos, bueno, ao final faise como unha familia, non? Entonces, pois levas a cabo conversacións deso, de que a xente non se acepta, ou chegan o primeiro día e non queren quitar a camiseta, pero realmente o porqué de que se utilice esta roupa, o sea, ten un porqué, que é porque ao final agarrámonos ca propia pele, entonces, se nos levamos pantalón ou levamos camiseta, non podemos agarrarnos ca pel da cintura ou ca pel da axila, entonces, bueno, pois a xente a primeira clase pois chega, non quere, tal, despois pois ve que necesita, cóstalle, pero ve que é un sitio seguro, que non é un sitio onde haxa críticas, nin haxa malas miradas, somos como, eso, unha comuna ao final. Sí. Bueno, ainda que, o sea, solo temos 2 chicos alumnos, pois a unión é a mesma, o sea, é un grupo de apoio totalmente, entonces pois sempre a xente pouco a pouco vaise desfacendo deses prexuicios que ten e bueno, pouco a pouco, pois vaise querendo a si mesmo, que a veces é moito máis importante para min chegar a eso que o mellor facer grandes figuras, non? Iso ia preguntarche, non? Porque hai moita participación feminina, pero tan só, polo que me estás contando, tan só participan 2 homes, non sei por que os varóns non se atreven a dar este paso. Pois non sei por que, supoño que tamén será porque casi sempre solo ven mulleres, entonces sí que é certo que cada vez hai un poquinho máis de homes, pero tamén é certo que os homes que viñeron tamén se queixan moito máis que as mulleres, sinto moito. Polo xeral de ser así, non? Entón, pois aguantan, o sea, é un deporte que doe, eso é certo, a xente cando empeza eu digolle, vas ter moratóns, vas ter queimaduras, doe, pero que ao final estás agarrando coa túa piel, entonces os homes non suelen aguantar tanto dolor como as mulleres. Pero bueno, vamos tendo un pouquiño, a ver se ahora co festival este que tuvemos, que houve 2 chicos, pois a ver outros homes, se os homes se animan, entonces, pois, a ver, estamos en eso. Bueno, pois facemos aí ese chamamento aos homes da comarca do Salnés para que participen tamén nestas actividades. Falabas tamén de que son actividades tamén para rapazada, non sei se neste caso, pois, lóxicamente un pouco adaptadas ás diferentes idades, non? Sí, o sea, bueno, eu dou clase a partir de 7 anos, e bueno, ao final realmente casi é a mesma clase para os adultos, porque bueno, son os mesmos exercicios de forza, de flexibilidade, o que sí que hai moita diferencia con pole exotic, que eso xa é solamente para maiores de idade, para nenos non é, pero sí, facemos máis ou menos. Bueno, ti tamén, Eva, és moi noviña, xa empeza a ver como a xente, os meus convidados son máis novos que a min, iso xa tamén me comeza a preocupar. En que momento comezaches ti con todo isto? Supoño que primeiro fuches alumna e pasaches, non, a converterte en profesora. En que momento naceu toda esta afección por esta disciplina? Bueno, a ver, eu realmente fixen danza desde que nacín casi, e bueno, tuven aí uns pequenos problemas, tuven que deixalo, e nada, cando volvín, pois anoteime en Pontevedra no Gothic Circus a aéreos, e tamén había o polo, entonces eu vi o polo, encantábame, pero pensaba no meu pai, no que falábamos antes dos prexuízos, aí que pensarán, pero despois vin que non pensaba nada malo,
e dixen, anótame. Bueno, pois xa acaban de ver vostedes esa exhibición que nos acaba de facer Esther, unha das alumnas de EVA. Vamos deixar que descanse un minutiño e de contado a temos aquí de volta. Te preguntamos que tal foi esta experiencia de facer o pole dance na tele, precisamente. E a che preguntar agora, Eva, por esa xornada que celebrachedes en Ribadumia, no auditorio desa localidade. Un gran evento no que demostrachedes non todo o que ofrecedes e todo o que facedes as vosas alumnas máis ti no voso centro artístico. Contame un pouquiño como naceu toda esta xornada, que creo que é a segunda vez que facedes esta xornada, e un pouquiño cal é o balance desa actividade. Pois, a ver, o balance que foi todo maravilloso, que non nos esperábamos que tuvera tanta acollida. O ano pasado fixemos unha sesión e tuvo que quedar xente fora polo tema do aforo. Este ano atrevémonos con 2 sesións, encheuse o auditorio nas 2 sesións. Bueno, este ano planteámolo, o ano pasado planteámolo máis tipo fin de curso, pero este ano planteámolo máis tipo musical, non? Obra de teatro, estaba todo enfocado no mundo Disney, e nada. Bueno, xa temos aquí a Eva, que ves un pouco cansadilla, porque ademais fai un pouquiño de calor. Hoxe, contanos como foi esa experiencia de facer esta demostración na tele, Eva. Perdón, Esther. Pois, bueno, a verdade é que se resbalaba un pouco. Porque fai moito calor. Sí, resbalabas un pouco, pero ben. Bueno, tampouco estou non calentei moito antes, pero bueno, ben, a verdade que ben. Un pouco nerviosa. Ti tamén supoño que participaches nesa exhibición no auditorio de Ribadumia. Ya estaba preguntando a Eva, contanos tamén un poquinho dende o teu punto de vista como é facer este tipo de representacións, neste caso diante dun auditorio ateigado de persoas. Moitísimos nervios, pero moitísimos, eu polo menos. Pero moi ben, o sea, ao final eu creo que te ves un pouco arriba no momento do directo. Creo que antes, o sea, moitas veces nas clases, cando estábamos ensaiando, pois igual non che salía sempre, ou 2 ou 3 clases seguidas non che salía, pero eu creo que despois salí, dis, veñame ver os familiares ou os amigos tal, teño que dalo todo. Bueno, pois isto é unha mostra, non, do que se fai neste centro artístico que ten a súa sede no concello de Ribadumia, pero Eva, non quixera rematar a entrevista sen que nos comentases un poquinho algunhas das outras actividades que tamén desenvolvedes no voso establecemento, porque hai de todo un pouco, non? Hai, por exemplo, zumba, aeróbic, creo, tamén. Contanos un pouquiño que ofrecedes. Pois eso, aparte de pole dance, que é a nosa primeira principal actividade a que queremos sacar adiante, despois temos aeroyoga e aerofitness, que se fai nun columpio, tamén temos zumba, temos capoeira, yoga, pilates, ballet clásico, ximnasia rítmica, e creo que nada máis. Bueno, pois, dende logo, non hai excusa para vivir no rural, como é o caso, vivir, por exemplo, no concello de Ribadumia, ou se é preciso achegarse incluso dende o concello de Rianxo e estar en forma coa variedade de actividades que nos ofrecen este centro artístico. Agora lle damos a Esther un pouquiño de auga, pero antes voulle dar unha copa de viño, que tamén senta moi ben para recuperarse despois do esforzo físico, así que esta para Esther, atúdatela aí, Eva Colla, e nada, imos brindar, pois, se vos parece, por a vosa academia, por Chasé e por todas as vosas alumnas e eses 2 alumnos. Gracias. Dende Sanxenxo e para toda Galicia, verán. Co patrocinio de Adegas Martín Codax e Concello de Sanxenxo. Bueno, pois xa estamos de volta aquí no Verán. Agora recibimos no programa o modelo e actor David Vilares. Que tal? Moi boas. Moi boas tardes, moitas gracias por traerme aquí. Bueno, pois nada, de contado falamos contigo un chisco, pero que antes teño que facer a xenda dos eventos destes vindeiros días, que ven ademais cargadiña de cousas moi interesantes. Comezamos no concello de Sanxenxo no Festival Costa Feira. Qué bien te ves, te adelanto, no me importa quién sea él. Dígame usted si ha hecho algo travieso alguna vez. Una aventura es más divertida si huele a peligro.
O festival arrancou o pasado día 23 cun concerto de Morat, pero vai continuar este domingo cunha das citas máis agardadas, a visita de Romeo Santos, o que estamos a ver nestes momentos. No mes de agosto, moitas propostas a destacar neste festival, no Festival Costa Feira, por exemplo, o día 4, Carolina Durante e Natalia Lacunza, e o día seguinte, Lola Índigo. Por Sanxenxo tamén van pasar as Twin Melody, Taburete ou Melendi, entre outros moitos daqui o 19 de agosto. Parece prudente esta propuesta indecente. A ver, permíteme apreciar tu desnudez. Relájate, que este martini calmará tu timidez. Pero se están buscando un estilo diferente, poden achegarse ata as festas de Santa Marta en Pontearnelas. Unha taberna do meu compadre, fun polo vento e vin polo aire. Unha taberna do meu compadre, fun polo vento e vin polo aire. E como é cousa de encantamento, fun polo aire, vin polo vento. E como é cousa de encantamento, fun polo aire, vin polo vento. E pousa, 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 e non me toque naquela cousa. Unhas festas que comezan mañá sábado, día 29. Na programación atopamos, por exemplo, Camiñantes e Cantantes con Pepo Suevos e Toñito de Poi. Mañá tamén estará por ali La Oca Band. O domingo van a actuar estes que estamos a ver, a Roda, e o luns peche da festa con La Oca ADN. Ademais, como non, moita gastronomía e devoción tamén por Pontearnelas, como manda a tradición. Murmuraban as miñas veciñas que eu andaba con brejo nas viñas. Murmuraban as miñas veciñas que eu andaba con brejo nas viñas. E esa é verdade, eu non nego que eu ando en as botas con brejo. E esa é verdade, eu non nego que eu ando en as botas con brejo. E de festa en festa marchamos ata Vila García ás festas de Trabanca Sardiñeira. Esto va a ser una fiesta, pero de nivel mundial, pero de nivel mundial. Que venga el que quiera, que traiga la botella. Esto no tiene final, que esto no tiene final. Esto va a ser una fiesta, pero de nivel mundial. Por ali xa teñen todo a punto para as celebracións que comezan o mércores que ven, 2 de agosto. Destacamos a programación do domingo, día 6, con Sardiñada de Balde, dúas charangas e pola noite o grupo Los Coleguitas e a Orquestra New York, que estamos a ver en pantalla. O luns 7 continúa a festa coa Orquestra Acordes e o grupo Unión e Forza. De querer bailar, rienda suelta y que venga pa' acá el que quiera. Esto va a ser una fiesta, que rica la fiesta, pero de nivel mundial, pero de nivel mundial. Llama que venga el que quiera. Esto no tiene final, que esto no tiene final. Esto va a ser una fiesta, pero de nivel mundial, pero de nivel mundial. Llama que venga el que quiera. Pois nada, aí están esas propostas, algunhas desas citas festeiras que temos pola nosa contorna, non sei, David Vilares, boas de novo. Con quen quedas? Se con Romeo Santos en Sanxenxo, se coa Roda quizáis aí por Pontearnelas, ou se nos marchamos de orquestra, quizáis coa New York? É por que elixir, se se pode ir a todo. Non. Podemos ir a todo, eu creo que sí, que Eu podemos son moito ir a de todo. orquesta, Son moito de orquesta. Orquestas a tope desde sempre, desde pequenín. Pois, dende logo, non hai problema na nosa contorna aí, por extensión no resto de Galicia, para gozar de festas e de orquestras. Agora falamos un boquechiño máis de ti, David, porque estou seguro que moitos dos que nos están a ver xa te poñen cara, xa te identifican pola túa presenza na tele, nos compañeiros da TVG en diferentes proxectos nestes momentos, formando parte dese gran equipo que é o Aquí Galicia, os domingos pola tarde agora na TVG. Que tal está sendo esa experiencia de reporteiro? Pois efectivamente, estou no Aquí Galicia todos os domingos de 3:30 a 6:30, máis ou menos, e a verdade é que está sendo unha experiencia maravillosa, porque é a primeira vez que estou nun proxecto como reporteiro, entón claro, os nervios do principio é moi complicado. Saberalo moi ben que encima o directo é unha tensión continua, pero aprendendo un montón. A parte teño a sorte de que como me mandan cada domingo, por así dicilo, a unha parte de Galicia, pois podo descubrir festas que se non chegase polo programa igual na vida iba.
tristemente, pero moi ben, moi ben. Encima, o mellor que me estou levando do programa é que alá onde vou, máis alá do programa en sí, coñeces xente que sabes que podes contar cando precises. Fai pouco estaba en Sabucedo, coñecín ali a un loitador que xa me dixo, cando queiras podes volver por aquí tes a túa casa, e así en cada pueblo festa que vou. Claro, ten as súas complicacións, por exemplo, non iso do directo, enfrontarse a unha conexión a veces que quedas en branco e que tantas veces nos pode pasar, pero na outra cara da moeda temos esa oportunidade de andar viaxando por toda a xeografía galega e ademais pois facendo conexións que son moi agradecidas porque a xente tamén, non, normalmente nas festas tamén se presta e che bota un cable, non? Aí como reporteiro. Sí, eso é maravilloso, sobre todo é que ves que a xente que o está pasando tan ben que dicen, temos ganas de formar parte desta, como eles o pasan ben, tú pásalo ben con eles tamén. Entonces moi ben. É o que che digo, os nervios do principio, ainda sigue habendo algún nervio antes do directo, pero é pillarlle o truquillo e pouco a pouco, pois xa che digo, mellorando ou intentando. Bueno, ademais nese Aquí Galicia cun equipo maravilloso, por exemplo, forman parte dese equipo Lucía Rodríguez ou Tamara Pérez e todas estas dúas mulleres porque estiveron aquí no Verán en tempadas pasadas e que tamén lles mandamos un saúdo dende aquí dende o Verán. Deste equipo maravilloso, na túa nova faceta como reporteiro, que estás aprendendo de todos eles? Pois cóstame moito elixir unha cousa solamente de cada un, non? De Lucía, dende logo, como a presencia que ten, non? Esa tranquilidade para dirixir un programa que é moi complicado, xunto con Rafa Durán, que é outro presentador. De Tamara, pois tamén a experiencia que ten, non? De Cristian, outro rapaz que tamén é, non sei, é moi coñero. Entón, claro, comentábamos un día o director, mano, que é maravilloso, que facemos un tándem moi bo, non? Porque quizás eu son moi tranquilo en algúns momentos, Cristian é como o terremoto e revolución, e Tamara, pois, está como entre os dous, unha mestura, non? Entón, eu creo que lle dá un xogo ao programa que encima dirixido por Rafa Durán, presentado por Rafa Durán e por Lucía Rodríguez, eu creo que é o combo perfecto. Bueno, pois aí estamos a ver nos domingos á tarde na TVG a David participando no Aquí Galicia, pero claro, ademais de reporteiro agora neste verán de 2023, podemos dicir que ti és actor e que o teu é tamén a interpretación. Non sei se agora que xa te metiches nisto da tele, nisto do directo, se xa estás dubidando un pouquiño se tirar máis cara ao mundo da tele ou intentar retomar o tema de series, de pelis e todo iso. A ver, a verdade é que tampouco me vin na situación de ter que elixir un lado ou outro, non? Penso que pódese compaxinar, de momento estou compaxinando, entón gústanme moito os dous mundos, entón non podería elixir. Si que é certo que a interpretación levo máis tempo, porque desde que o descubrín con 21 anos levo-me formando, xa tiven algún que outro rodaxe, e é un mundo que me encanta e que creo que se pode compaxinar perfectamente co mundo da televisión. Dicías que comezaches nisso da interpretación con 21 anos, non sei como se che deu por todo iso, supoño que tiñas aí o gusanillo xa petando na porta e que por fin non con 21 anos pois deches o paso, non? Esta é unha anécdota moi graciosa porque no Brado 2017 ou 2018 creo que foi, estaba na casa ali con miña mãe en agosto e di a miña mãe, tú David, por que non miras algún casting que haya no Facebook e tal? E pois vou mirar. Estaba estudiando daquela carreira que era Socioloxía e nunca pensara nin vincularme a este mundillo, nin moito menos, non? E xusto ben que estaban rodando A Sombra da Lei. Entonces colleronme de figurante. Pasino tamén eses 3 días que pois eu vou empezar aquí a facer cousiñas destas. E ao mesmo tempo que estudaba a carreira, pois gravaba algunha curta, facía algún pequeno proxecto deste estilo. E gustoume tanto que xusto cando estaba no último ano de carreira, pois colléranme para unha serie da TVG, para Estiva. E señora, por que non me empezo a formarme nesto? Que me van sendo cousiñas, aparte un pouco de experiencia tamén en teatro que puiden ter. E desde entonces empecéime a formar e pouco a pouco vas crecendo, vas facendo cosas, conocendo máis xente e aí estamos, ahora mesmo metido a tope. Si, descubrín que a miña vocación é o obxectivo da miña vida. A vocación que chegou tarde porque normalmente, non? Cando un
actor ou queres ser actor, isto chega, pois igual con 6 ou 7 anos que xa pides, non, por participar en actuacións de teatro e todo iso, e ademais estudando socioloxía, non? Sí, estudié socioloxía e forestais. É dicir, non ten nada que ver con todo este mundo. Nada que a priori teña que ver con isto. Pero sí que é certo que dende neno, non sei, quizáis por parte de miña mai tamén, que sempre foi así moi artista, por así decirlo, pois sempre saquei da súa parte, creo que saquei da súa parte esas ganas de falar con todo o mundo, estar en todos lados. Non sei. Bueno, xa nos comentabas, estiveches por aí pola estiva, tamén podemos ver... A Lei de Santos tamén. Pois na Lei de Santos e tamén, por exemplo, espectáculos como O Malo Será, tamén un proxecto de TVG que foi por aí circulando por Galicia adiante por diferentes teatros e auditorios, e tamén Los Enviados, un proxecto no que tamén participou ni máis ni menos que Miguel Ángel Silvestre. Como foi esa experiencia? Efectivamente, bueno, en primeiro lugar o do Malo Será que comentaches antes foi o mellor regalo de cumple posible, porque foi xusto o brao pasado, o día do meu cumple, en Lugo, na miña cidade. Na túa terra, non? Foi genial, compartir escenario con Lucía Veiga, con Touriñán, con Ernesto Calvo, con Evaristo Calvo, o sea, con todos, o sea, non podo mencionalos todos porque foron moitos, foi algo realmente increíble, non? E o dos Enviados foi é o último proxecto que gravei e a verdade é que foi unha experiencia inesquecible tamén, non? Actuar con actorazos como Pepo Favos que dixeche antes, Miguel Ángel Silvestre, Luis Gerardo Méndez, Marta de Tura. É impresionante porque encima aprendes moitísimo. É un proxecto que non sei cando se estreará, a segunda tempada, e a verdade é que foi increíble. Estou saindo aí cunha forza, xa dixen, se xa tinha a dedicarme a isto foi encher o tanque de ilusión para tirar hasta que van sendo moitos máis rodaxes. Bueno, estaremos pendentes á estrea desa segunda tempada de Los Enviados, pero quería facer un momentiño parada no Malo Será, porque unha cousa é ter táboas en riba do escenario, ter capacidade de interpretación, pero outra diferente é a faceta humorística, non? Porque estamos a falar dun proxecto na que a clave é humor, e se cadra o máis difícil ou o menos agradecido, non? A hora de facer unha grabación. O humor é tan complicado, ten as súas propias normas e as súas propias linguaxes que é moi difícil. Entón, claro, eu vía, por exemplo, a Touriñán, que madre mía, ou a José Porto, e decía que son maravillosos, que enchen un escenario cunha palabra. E claro, eu teño a sorte de que ao ser galego falante, como que a retranca vai un pouco de por sí, non? De serio. Claro, por exemplo, meu pai é moi retranqueiro. Entón, bueno, de aí saquei moito. Entón, eu creo que tirando de retranca fun solventando. Pero claro, veste no escenario con eses actorazos, mi madriña querida, espero non facelo moi mal, e demais. Pero ao final saliu todo moi ben e estou encantado, unha experiencia increíble, a verdade. Deixamos a un lado esas experiencias do mundo da interpretación, dirá xente, este rapaz é ben guapo, ben podría ser modelo, pois claro que sí, tamén foi modelo e tamén é modelo. É un momento clave na túa carreira de modelo precisamente no ano 2020, cando és recoñecido como Mr. Lugo, non? Sí, bueno, é que empecé como modelo, isto é tremendo, é un desastre, non? En xeral. Entón, claro, eu vira un anuncio no que poñía búscase modelo Curvy para sesión de fotos na Coruña. Eu pensaba que Curvy era unha marca. Entón, fun ali ao casting, e xa me vira e dixe, hola, mira, veño para o casting de modelo Curvy. E dicen, no. Curvy non, non? No, Curvy é modelo de tallas grandes femeninos. E eu, por logo nada. Pero xa que estás ali, non? Pero xa que estaba ali, xa, pues mira, pero tes un perfil que nos interesa, tal. E dixenlles, vale, e fixo unha proba, e dache vergonza facelo diante dos alumnos. E eu vergonza ninguna, e fixo, camiñei ali, e gustoulles. E xa firmei ca axencia. E nada, 2 aniños despois, ou nin 2 aniños, xa me chaman que viran fotos miñas os que organizaban o certame, que lles interesaba moito terme como candidato, e ali estiven. A verdade que foi unha experiencia maravillosa, o sea, pasei no pipa dende o primeiro momento, sabía que iba, pois eso, para vivir a experiencia, e xa está, nervios fora, aparte dixen, eu vou para ser eu. Son dun pueblo de 15 habitantes dos Ancares, pois vou levar o meu puebliño que se chama Cadoalla ali a Oropesa del Mar, que foi onde se celebrou. Claro, porque, vamos poñelo en contexto, logo de ser proclamado Mr. Lugo, representaches lóxicamente a túa provincia, a provincia de Lugo, no Mr. España. Contanos, sendo ti, non, como acabas de comentarnos, como se viviu todo iso, non? Porque é moito, non, o que se coce ali neses días, non? Sí, esa semana é unha semana que dormes moi pouco, e é todo o tempo movimento continuo. É un movimento moi continuo, pero eu dixo, mira, veño vivir a experiencia, a pasalo ben,
e a pasar todo menos fame. Entón, acórdome, por exemplo, que moitos dos meus compañeiros, claro, viñan cas súas dietas e demais, eu no desayuno mangábanme os meus brownies de chocolate, os meus cafés e todo. Que barra buffet libre, non? Eu vou dar gasto, xa está, veño a dar gasto. O que non gastáis vos xa o gasto eu. E pasei moi ben. Ademais, eu tiña moi claro desde o primeiro momento que o meu era a proba de talento. Porque dixen, este é o meu. Aquí é onde podo levar o da miña terra, o das miñas raíces a este certame, non? Entón dixen, pois levo a gaita, levo a pandeireta e canto en galego. E gañei a proba de talento. Te ia preguntar, porque apostaches aí, o máis puro estilo tan xugueira, apostaches aí polo talento da casa, cos nosos instrumentos insignia de Galicia, como é a gaita e a pandeireta, e cantando en galego, e conquistaches o xurado, levando para ti ese premio de talento. Non sei se agardabas cando menos co arte aí entre os finalistas, e ao final, levache o premio. Pois mira, eu agardar gañar como tal non, pero eu dixen, ruido fago. Entón, non deixar indiferente a ninguén. De min vanse lembrar. Entonces, fun con esa intención e ao final o resultado foi maravilloso, grazas a eso porque dei finalista, o cal na vida imaginaría, porque eran tantos, decía que fago aquí. Mira, falabas agora da dieta que te saltaches ali, non aproveitando a túa estadía no certame, pero claro, para prepararse para Míster España neste caso non vale todo o mundo, supoño que nese caso na previa sí que houve moita exixencia, por exemplo, a hora de comer, como se prepara, neste caso un Míster para enfrontarse a ese tipo de concursos? Como me preparei? Bueno, 2020, pandemia, confinamento, eu tive a sorte de estar ali en Cadalla, no meu pueblo. Comida da casa e despois ejercicio, picar leña, desbrozar e traballos da casa. Si, home, ainda encima, nada, todo iso. Non se me deu a mí nada na pandemia por facer exercicio, Xa que estaba na casa e, pois por menos picamos leña, quitamos o frío. Bueno, polo que vemos, estámoslo contando, non? Modelo, cantante, actor, non sei se podemos atribuirche o concepto mocator, se te sintes identificado con esa triple faceta. Mocator galego, así de claro. Modelo, cantante e actor. E galego, sobre todo. Aí está. Bueno, decíamos que na proba de talento demostraches as habilidades musicais, porque o tema da música, aínda que non te identifiques como cantante ou como músico, tamén o levas na sangue e tamén invirtes moito tempo en gozar cos instrumentos, non? Sí. Eu son gaiteiro desde pequenallo, a verdad. Son gaiteiro e despois, co paso do tempo, pois claro, estás sempre rodeado de pandereteiros, de pandereteiras, de tamborileiros e tal, e tú, pois, vou coller a pandeireta, aprender a tocar. E despois tamén por cantar. Eu realmente canto porque me relaxa. Nunca pensei nin en ir a ningún sitio a cantar, nin moito menos, pero canto porque me relaxa, hai xente que lle gusta, entón pois xa aproveito, así que paso o día cantando, xa o que máis fago, sí. Todo momento estou cantando. A gaita sí que é certo que abandonei un pouco, pero bueno, teño que recuperala, que os dedos collen telas de araña e hai que sacarlas. A ver, o Departamento de Investigación do Verán estivo tamén por aí buscando información outras túas afeccións e tallar a madeira. Como, bueno, xa nos decías antes que eras medio leñador, supoño que tamén os troncos máis xeitosos quedan aí apartados para tallalos. Contanos un poquinho como se che deu por empezar a tallar as pezas e un poquinho que obxectos creas. Pois mira, como comentei antes, miña nai sempre foi un pouco moi artista nese aspecto, non? Ela sempre pintaba cadros, eu despois tamén tallaba madeira e demais, e un día deume por coller unhas gubias, e dixen, pois vou facer un letreiro de madeira aquí po meu pueblo. E collín, un casqueiro de castiñeiro e puxenme a facelo, e gustoume, e relajábame, entonces puxenme a facelo. Despois tamén un día collín o pirograbador da miña mai, e deume por facer un debuxo. O primeiro creo que fora un Batman, e despois, acordo un día que estaba picando leña, e dixen, que pena este cacho de castiñeiro, que pena que vai ao polume, e dixen, pois vou facer algo. E fixen un retrato do meu bisavó. Retrato? Sí, do meu bisavó. E enseñara ao meu pai e dixo, está clavado. E dixen, pues fíxeno con todo o cariño e todo o amor do mundo. Aí está, acordome que ademais ensinara yo a Aurora, que é unha veciña que coñecera meu bisavó, que ten, non sei, non lle quero botar máis anos dos que ten, pero 80 e pico largos, non?
E claro, a velo emocionoso porque xa, que é o teu bisavó, É moi ben, fago porque me relaxa e porque me gusta. Bueno, sobre todo, xa o comentabas ti antes, es unha persoa moi orgullosa, que está moi orgullosa da súa terra, o concello de Becerreá, no lugar de Cadoalla, que levas ese nome, aparte buscando información para preparar a entrevista, en varias publicacións que vin por aí, Cadoalla, é dicir, eso lévalo sempre por diante, non? Sempre, Cadoalla, porque a casiña que temos ali é por parte de meu pai de moitas xeracións, non? O pai dun amigo meu que traballa nunha notaría atopara un escrito que falaba, non sei se fora no século XIX, dun tal Pedro Vilares, que cando foran os franceses ali cas tropas, Pedro Vilares e outro veciño tiñan que facer como escuadróns de rapaces de entre 16 a 40 anos para defender a vila. É un increíble. Entón, claro, tantas xeracións por parte de meu pai que viviron nesa casa faime sentir un arraigo moi grande a esa zona. Por sempre digo, Cadoalla, aí está, onde sexa. Ademais, un entorno privilexiado como é esa montaña de Lugo, polo tanto, xa vai na forma de ser de todos os habitantes daquelas terras, amante e apaixoado tamén da natureza e de toda aquela zona, non? Sí, ademais, sempre aprendes cousas. Non teño un veciño que se chama Suso, ten 97 anos, se non os ten, vai nos cumprir. E lembro un día que estaba pois aí na casa, estaba tendendo a roupa, e dime, David, que faz tendendo a roupa? Pois, para que se seque, para que vai ser. Pois non fagas caso porque vai chover. Yo, a mí non tempo dixeron que non, pois sí, tú cando queiras saber se vai chover ou non, tú mira para aquelas dúas montañas que están ali. Se as nubes corren para Castiñeira, é que vai caer unha molleira. E se corren para Ribón, é que vai facer bon. Entón, hoxe están indo para Castiñeira, van un pouquiño, se que igual aí pola tarde sobe un pouco. Aí, ás 5:30 empezou a chuviscar. E digo, manda carajo. Sí, señor, esa sabedoría popular. Sí, tal cual. Entón, sempre aprendes esas cousiñas. Bueno, teño todo apuntado, desde o móvil ata a libreta, en todo. Porque é ouro. Sí. Bueno, ¿te parece, David? Imos ir xa prácticamente despedindo este verán, ímolo facer cun videoclip que ademais compartes coa nosa querida Julia Bianco de Vilagarcía. Foi grabado máis ou menos hai cousa dun ano. Contanos como foi traballar con Julia. Pois mira, con Julia é genial, porque encima levámonos super ben, somos moi amigos. Entón, dixérame que tiña un proxecto dunha canción, a versión que fixo de La Bámbola, díxome que tiña ganas de graválo comigo, se me importaba tal, por favor, encantadísimo. Entón, nada, gravámoslo co meu amigo el hijo de Pedro, que é un artista, fomos unha mañá para ali para unha praia en Mera, gravámoslo, pasámoslo pipa, eu creo que o resultado é genial, un videoclip sinxelo, bonito e que está moi ben. Bueno, pois xa que estamos, imos aproveitar para facerlle un pouco de promoción a Julia. Actúa todos os sábados na cidade da Coruña e ademais o próximo 3 de agosto vai estar na casa, vai tocar na casa no concello de Vilagarcía, así que tomen nota desa actuación de Julia en Vilagarcía o próximo 3 de agosto. Agora van ver precisamente ese videoclip, ese resultado que nos comentaba David, que quedou moi ben esa grabación que comparten David e Julia. Imos ir marchando, pero non sen antes agradecerlle a David a súa visita ao verán e brindando, como manda a tradición neste programa, con Martín Codas. Así que, David, un placer, moitísimas grazas. Moitas veces. Para ti yo soy solamente una bámbola. ¿Con quién juegas tú? ¿Con quién juegas tú? Solamente una bámbola. ¿No te acuerdas cuando lloro? Cuando estoy muy triste y sola. Pues solo piensas en ti. No, de mí ya no te rías más. No es un juego más, esto se acabó. El amor es cosa de dos. Te prometo firmemente que no volverás a verme. No.
muy triste y sola, pues solo piensas en ti. Yo no soy tu amor. Dende Sanxenxo e para toda Galicia, verán, verán. Co patrocinio de Adegas Martín Codas e Concello de Sanxenxo.